Estamos moi contentos, sobre todo co recibimento que estamos tendo na rúa, porque é o traballo no que principalmente centramos todos, xa non estas dúas semanas de campaña, senón todo o traballo que comezamos a facer xa alá na precampaña polo mes de setembro, cando anunciamos a nosa candidatura, de estar moito na rúa, de estar moito cos veciños, falar con moitos colectivos, e o recibimento está sendo moi bo, por eso temos unhas boas expectativas de cara ao próximo domingo. Unha das causas principais pola que eu din este paso cara adiante e asumen esta responsabilidade de presentarme á Alcaldía de Lugo é porque non estou nada satisfeito ca bagaxe de todos estes anos de goberno socialista. É un goberno socialista, uns gobernos socialistas que empezaron ben, moi forte con López Orozco, e que fixeron pequenas grandes transformacións para a nosa cidade, pero que moi cedo comenzaronse a parar ata chegar á parálise total que eu considero personalmente, consideramos dende Compromiso por Galicia, a parálise total que chegamos neste último mandato socialista encabezado por Lara Méndez. Quizáis unha persona que aínda non estaba preparada para asumir esa responsabilidade, pero que ca dimisión de López Orozco tocoulle ser alcaldesa, como digo, demostrou a súa incapacidade na xestión dunha cidade como Lugo. En materia de cultura, eu penso que temos pois un potente programa electoral en materia cultural, porque nós consideramos efectivamente que non só a cidade como cidade ten un inxente patrimonio cultural que hai que explotar, transmitir e comunicar moito máis, senón que tamén temos xente xoven e non tan xoven con unhas capacidades excepcionais, pero o que estamos a facer a ver é como en todos os ámbitos, tamén no empresarial, en distintos ámbitos laborais, é que os nosos xovenes se queren ter oportunidades de desenvolvemento, tamén no ámbito cultural, pois teñen que emigrar. Entón, os nosos xóvenes están emigrando de Lugo. Isto é o que queremos revertir facendo unha política cultural que lles dé a oportunidade de expresarse, de ter pois espazos onde poder sacar a relucir as súas capacidades. Tamén en materia tocando turismo, temos un plan de posta en valor do patrimonio cultural. Isto é de verdade apostar pola muralla como emblema de Lugo, apostar polo camiño primitivo no seu paso pola cidade, que está totalmente esquecido, non como outras rúas, que, por exemplo, onte sacábamos nas nosas redes unha das medidas que figuran neste plan, que era a sinxela medida de colocar luces LED no paso do camiño pola cidade, que está en casi todas as cidades polas que pasa o camiño, ti o tes claramente sinalizado pois, con unhas luceciñas ou de outro xeito. Nos propoñamos as luces LED. E tamén a Catedral de Santa María, que é outro unha catedral do medievo que hai que comunicar, porque non ten nada que envexar a outras catedrales que están en todas as guías turísticas en boga de todo o territorio español, como son a de Burgos ou de León, que están moito máis cuidadas e comunicadas que a nosa de Santa María. Nos apostamos por unha cidade aberta, amable, segura e correspetuosa. Que quere dicir unha cidade amable? Unha cidade amable quere dicir que ten que ser digamos, cómodo vivir nela e pasear polas súas rúas. Nos estamos a vivir nunha cidade na que moitas rúas é difícil ata pasear sen encontrarte algún obstáculo polo medio, ou porque rúas reviradas, beiras rúas moi estreitas. Nos apostamos por dar protagonismo ao peón progresivamente, lóxicamente, ir retirando o tráfico do centro, como fan a maioría de grandes cidades no mundo enteiro. Nos non temos que ser aquí especiais e pecharnos no centro, entón vamos a ir propoñendo un plan de beiras rúas máis amplas, retirando o protagonismo o vehículo privado e dándolle o peón. Nos sempre dixemos en diversos medios, nos somos un partido que nos definimos socialdemócrata, quere dicir que estamos máis pola parte ideolóxica do socialismo, lóxicamente, pero a nivel de cidade, eu sempre dixen que non nos podemos pechar a ninguna boa medida. Nos o que vemos tamén nestes últimos 4 anos de goberno aquí na cidade de Lugo é, por unha banda, o que comentei antes, un goberno socialista que amosou a súa incapacidade de xestión nunha cidade como Lugo, pero tamén vemos unha oposición moi destructiva e nada constructiva. Estou falando nomeadamente de Lugo Novo e BNG, que tiñan que ser os teóricos socios de goberno do Partido Socialista, e que non foron capaces de chegar a ningún acordo bon para esta cidade, para que esta cidade se desenvolva e chegue as súas oportunidades de crecemento. E, polo tanto, tamén, polo outro lado, o PP e Ciudadanos con unha posición totalmente destructiva e nada constructiva. Aquí hai dous partidos, o Partido Socialista e o Partido Popular,
que o único que lles interesa é manter a súa cuota de poder. Quere dicir que a hora de tomar decisións importantes por esta cidade, pois non son capaces de facelo porque teñen medo a perder o que alguén se moleste e perder cuota de poder. Aquí hai que tomar decisións. E, lóxicamente, hai decisións importantes que nun momento dado poden ser discutidas, pero que hai que mirar máis a longo prazo. Entón, o que pasou cos traballadores do Concello é que, por non querer molestar a ninguén, pois non se está facendo nada. E o Concello de Lugo hoxendía está a traballar con unha relación de postos de traballo, do Concello totalmente obsoleta, desfasada, que non responde ás necesidades da cidade. E o que sí, xa aproveitando que estamos nos últimos días de campaña, o que vou aproveitar é para pedirlle pois aos espectadores desta emisión o voto para Compromiso por Galicia, que pensamos, eu penso que é o voto útil para que a cidade de Lugo poida chegar ás súas oportunidades de desenvolvemento, pode aproveitar as exixentes capacidades que teñen as súas xentes e, como digo, pois reactivar un concello e unha corporación municipal que está moi, digamos, acostumada a non facer nada. Tanto polo lado do goberno como polo lado da oposición non son capaces de chegar a acordos, máis que para poñerse os seus soldos e os dos seus asesores, para eso sí que se puxeron todos de acordo.